Ben dicía a alcaldesa de Carballeda, pois un día que é de crecer, que é para pôr en valor todo o que se está a facer dentro do sector, é moi importante. Era un día que eu tiña sinalado unha senda xa dende fai tempo. Eu creo que hai que agradecer aí o Cluster da Pizarra todo o labor que se chedes e eu creo que o resultado está sendo moi bo. Eu creo que é foi unha moi boa idea dar unha serie de premios tanto os colocadores como os empresarios como por suposto os concellos. Os colocadores, agora mesmo a verdade é que encontrar man de obra cualificada é moi complicado. Falaba outro día con xente do sector de que realmente a pedra natural que temos aquí en Galicia é unha pedra de tan boa calidade que aquela que non é tan boa se conta como colocador o resultado vai ser moi bo. Dende logo, a labor que se fixo sempre desde este sector foi moi importante e tamén é de recibo que reciban o merecemento que de logo que merecen. Temos que agradecer ás empresas, a toda esa xente que en un primeiro momento decidiu investir aquí en Galicia, na comarca de Valdeorras, pero tamén por outros concellos de toda a nosa comunidade. Como dicía tamén Mari Carmen, a inteligencia que amosaron no seu momento foi máxima e valga un mínimo de reconhecemento hoxe como reconhecemento da súa labor que levan facendo tantos anos. Temos que agradecer, por suposto, ás empresas representadas a través dun clúster forte, un clúster que, dende logo, sabedes que sodes unha voz autorizada no sector para falar coa Xunta de Galicia e co resto das administracións. E, por suposto, tamén temos que agradecer aos concellos. As entidades locais non sempre dicimos ante o Goberno de España que é importante que se escoite as comunidades autónomas. As comunidades autónomas somos aquelas que teñen un maior contacto co territorio e, precisamente, tamén a administración local é importante que se escoite, porque, ao final, a maior parte dos alcaldes que están aquí vos coñezo personalmente, vos coñezo precisamente por escoitar as vosas reivindicacións en prol da minería. Permitidme, eso sí, que faga un inciso especial, porque teño que sinalar que foi un orgullo entregarlle o galardón á alcaldesa de Carballeda de Valdeorras, a Mari Carmen, sabes que te teño muchísimo aprecio, dende que te coñecín xa en plena pandemia, en un momento que non foi complicado, que non foi sinxelo para ninguén, que foi moi complicado, que loitamos moito por unha situación que era límite, e dende entón, sabes que o aprecio que teño e a amizade que temos está por riba de calquera outra cousa. Dicir as empresas e tamén co territorio. Precisamente vimos de impulsar a figura dos concellos mineiros na Lei de Medidas de Acompañamento aos Orzamentos. E por que pretendemos incentivar esta figura? Ao final, as entidades locais tamén é moi importante que apoiades a minería. Que esteades hoxe aquí con independencia da cor política, moitos alcaldes e alcaldesas apoiando as explotacións mineiras, apoiando as empresas que xeran riqueza, é un exemplo de que ten que ser a minería en Galicia, especialmente o sector da lousa. Por iso, como dicíamos, vai haber unha modificación para que se poida considerar os concellos mineiros e que teñan determinadas vantaxes dentro do que é a tramitación administrativa por parte da Xunta de Galicia. Estamos a falar daqueles concellos no que exista ou existise nos últimos 10 anos explotacións que teñan unha incidencia clara na súa economía, que teñan explotacións con recursos mineiros que podan ser declarados como materias primas ou estratégicas pola Unión Europea ou material de reconocido prestixio, ou incluso aqueles concellos que teñen un patrimonio mineiro tangible ou intangible que sexa susceptible de porse en valor. Por suposto, nós seguiremos promocionando o sector da lousa, colaborando co clúster a través de iniciativas como pode ser a integración da pizarra no sistema BIM, a realización de proxectos piloto para a recuperación e restauración ambiental en zonas de difícil acceso mediante drons, a realización dun proxecto de mellora da calidad das augas mediante un sistema de fitoplantas. Incluso outro día falábamos deses máis de 4 millóns, casi 4.300.000 euros que concedimos ao sector da lousa para axudas para combater o po de sílice cristalina, e incluso outras máis de difusión ou promoción, como poden ser esas exposicións fotográficas que tivemos no Marcos Valcárcel en Ourense, as xornadas técnicas ou, por suposto, os premios ás mellores obras de pizarra. Eu non me quero estender máis, eu sei que xa é unha hora que todos temos ganas de comer, pero sí que permitideme que diga unha cousa. Perdón, non sei outros, pero nós, dende logo, a Xunta de Galicia, seguiremos apostando e apoiando polo sector da lousa, polo sector da pizarra. Consideramos que tedes que ser un exemplo, un espello no que se poida mirar todo o que é a minería en Galicia e, dende logo,
sempre vos seguiremos, como dicimos, apoiando cunha condición, que sigades defendendo esa minería sustentable que para nós é esencial e a nosa liña vermella. Espero que disfrutedes da comida, que disfrutedes da gala e que, por suposto, esta gala se consolide en vindeiros anos porque, como sempre dicimos, unha minería sustentable implica tamén unha Galicia verde e moi boa para todos. Moitísimas gracias. Nas éticas mineras da Xunta de Galicia. Con este discurso poñemos ao broche final esta gala de entrega dos galardóns da primeira edición dos premios Pioneiros da Pizarra. Un premio maravilloso que entregaremos o único concello que nos puido acompañar, elaborado, repito, como artista vallorés Alejandro Álvarez. Para rematar, simplemente, antes de comenzar a comer e antes de que nos acompañe con os 2 ou 3 últimos temas musical, artista e Nerea Jiménez, quería pedirte, que nos están pedindo así os fotógrafos, se os galardonados, os representantes dos concellos galardonados, podían subir unha última vez ao escenario os seus premios para facer unha foto de familia.